é unha infraestructura moi especial que vai a dar resposta ás demandas da veciñanza de ter espacios seguros por onde poder camiñar, por onde poder usar o espacio para apropiarse a xente del, pero ten de especial que vai a permitir a unión entre dous concellos que ademais teñen unha longa e profunda tradición de relación histórica, ¿no? Estamos a piques de rematar a primeira fase desta obra. Xa imos a poñer o proceso de licitación para a segunda fase. O IDAE nos financia en unha altísima porcentaxe esta obra e, polo tanto, todos son boas noticias, ¿no? A Deputación tivo un compromiso claro co Concello do Rosal e con toda a comarca e únenos moitísimas cuestións, pero temos unha cuestión central que compartimos, que é a necesidade de construir unha sociedade na que as persoas sexan o centro, que se viabilice toda esta axenda, non, axenda de recuperación de espazo público na liña dos fondos europeos e que nos financie, non? Eso quere dicir que estamos no bo camiño, que estamos exercendo as responsabilidades de xeito coherente con toda a estrategia europea e é, desde logo, pois unha gran noticia.